Moi boas tardes a todos, moitas grazas por estar aquí con nós. Bueno, o que é moi importante, me gustaría subrayar antes de nada, é a importancia que Caosmos, nesta exposición de Antón Patiño, teñen estes encontros, estas conversas, estas presentacións que intentan recoller os aspectos que están máis alá da pintura ou dentro da pintura, dentro da liña da pintura, pero doutro xeito, no? Doutra maneira. De feito, estes encontros, todas estas actividades que venimos facendo desde fai algunos meses, intentan plantexar tamén a extensión dunha exposición visual, a importancia que ten a palabra, a escrita, a conversa, a discusión nas artes visuais e tamén recoller eses aspectos extraordinariamente ricos, densos da obra de Antón Patiño, como son efectivamente os seus escritos, os seus libros, pero sobre todo o seu pensamento, no? A súa reflexión sobre a realidade e moi especificamente tamén sobre a cultura galega, o feito cultural galego. Por este motivo estamos hoxe para abordar un tema e un libro que é de alguna maneira central, nuclear, non só na obra de Antón Patiño, sino no pensamento da escena galega do século XX e, obviamente, traspasa ata a actualidade ao século XXI. Vou pasar enseguida a palabra a Antón para que ele poida facer precisamente unha presentación de quen nos acompaña, Xavier Seoane, e pasar a abordar o tema do libro e dese pensamento da mirada atlántica. Gracias, moitas grazas por estar aquí, Xavier, moitas grazas por manter ese pulso coa exposición, coa pandemia, ese diálogo permanente con gran xenerosidade co museo, Antón. Sen máis, adiante, vamos a falar desa mirada atlántica. Moi ben. Grazas, Santi, e grazas ao CEGAC, a institución, por lo que representa de apoio á cultura galega e especialmente o eido das artes visuais. Ainda que esta mostra Caosmos sirve tamén para facer un percorrido transversal, non? O libro novo, este libro novo alrededor da mirada atlántica que sae na editorial Elvira, como Esquizoide, como outros libros, de entrada agradecer, lóxicamente, a editorial o esforzo que representa un libro, un ensayo destas características, porque un ensayo longo, representa un percorrido panorámico sobre a modernidade cultural galega, cos puntos de inflexión no momento da República, nos anos 60, nos anos 80, e chega mesmo case de que agora nunha visión sintética que a que vai a chegarnos Xavier Seoane, non? O sea que sería a modernidade cultural galega ao longo do século XX e neste tramo xa bastante avanzado e complexo, como estamos vendo, do século XXI. O libro é transversal no sentido de que esta poesía, están as artes visuais, esta arquitectura, definindo unhas poéticas e unhas inercias, unha relación con todo o que é un pouso antropolóxico, con unha dimensión cultural de vontade universal e ca presenza tamén da atmosfera, das paisaxes que van tinguindo a obra de moitos destes autores que eu analizo no libro. Xavier Seoane é un home non só
que podería non son un testemunha de todo este momento, sino que un dos actores máis salientables de toda esta renovación poética, artística, participou en prácticamente todos os acontecementos fundacionais con relación a poesía dos anos 80, todas as actividades na Coruña. Logo aquí estamos no CEGAC, teño que lembrar tamén as actividades compartidas no Consello da Cultura Galega para a posta en marcha precisamente deste centro, que foron momentos tamén ateigados de paixón, que unha das características, penso eu, de Xavier, non? O sea, estamos fronte a un poeta, crítico de arte tamén, coleccionista, un gran amante dos libros, e, bueno, eu aquí, a verdade que pensei que era a persoa máis indicada para facer unha achega a este libro, porque el mesmo, que están abaixo nas vitrinas, fixo algunha das análisis panorámicas, penso que máis lúcidas, tamén en un sentido ambicioso, non? Que era palabra e imaxe da pintura de arte galega, e logo reto ou rendición. Coido que, ao menos, un dos libros está abaixo exposto nas vitrinas, non? Cunha portada precisamente relacionada cas mareas negras, non? E non sei, eu penso que Xavier, cando queiras, comenzas, pero se queres, mesmo facemos como unha conversa, non? Que pode ser... Eu penso que o escenario, casi para que non teñas que facer un esforzo, senón ti comenta o que che parece con sinceridade do libro, e logo, se queres, facemos... E mesmo, se queredes no remate, tamén estaría ben facer un pequeno debate, non? Pois, Xavier, grazas. Bueno, pois moitas grazas. Eu vou ler unhas ideas que tomei así, podíanse tomar moitísimas máis, porque a verdade, este é un libro impresionante nese sentido, de suxestións e de cousas. Entón, vou nas expresar, e despois, se queredes, pasamos a conversar entre todos e demais nesta xuntanza case clandestina. A min estaba me acordando dos tempos da clandestinidade, pero, bueno, a cultura sempre lle foi ben a clandestinidade, sempre foi unha chama que soubo resistir, sempre unha aposta polo mañá que ven desde o pasado e vai cara ao mañá, como vai estes libros e os libros de que imos falar hoxe aquí de Antón Patiño. E entón son tempos que a cultura superará sen dúbida, e que expresará, porque xa están xordindo moitas reflexións sobre este presente. Eu que quixera empezar loando a editorial. Este editorial que acaba de sacar o libro dos lugares 1 e o libro dos lugares 2, e agora este. É como unha triloxía por chamar de alguna maneira. Son 3 libros que teñen moitas sinerxías e puntos de comunicación entre eles, e a min me parece que realmente son dunha trascendencia cultural extraordinaria, que unha editorial galega nova, que non ten moitos anos, aposte con diseño axeitado e moi fermoso neste momento tan duro por estas cuestións, casi me parece un milagre, e me parece unha aposta a loar e a potenciar e promocionar no que a min polo menos respecte, porque me parece absolutamente laudatoria esta cuestión. Antón Patiño é un artista moi plural, e digo isto porque, claro, conecta co libro, é escritor, pero falamos sempre do pintor e demais, as actividades das artes plásticas, pero ele é un escritor xa. O corpus que ten xa de libros escritos, pois é un escritor. Ten poesía, como ensayista, é un ensayista absoluto das nosas letras. Canta xente aí en Galicia, que incluso vindo desde o ámbito das letras ten un corpus escrito ensayístico como ten el. Non son extensión, sino en intensión, realmente, en intensidade. Entón, é un intelectual moi completo. Ele é fillo de libreiro, eu creo que isto é moi importante. É un home que lé, e a lectura sempre está detrás da fondura realmente da información. Ademais, é un home que lé de todo. Lé poesía, lé arte, lé filosofía, lé antropoloxía, lé socioloxía, lé sobre a globalización, lé moita literatura desde sempre, fai análisis sociais, e todo iso acaba creando un
unha solidez, uns fundamentos para analizar moi potentes. Entón é un gran teórico, eu creo que é un teórico, hai artistas que son moi interesantes, pero non teñen esa dimensión teórica. Todos coñecemos artistas que logo incluso lles costa moito falar incluso da propia obra del. Antón Patiño é un home que ten, ademais do seu discurso creativo, poético na visualidade, pois ten un discurso teórico que é clave na nosa cultura e que se ve desde os tempos que era moi novo, nos anos 70, con todas esas actividades e todo ese pensamento e toda esa capacidade de xerar proxectos, vese Coda Atlántica e vese neste libro a mirada atlántica que empatiza con todas estas cuestións. Entón, é un home dunha gran efervescencia, fertilidade creadoras, e ten unha gran paixón, unha grande enerxía. De que parece así un home moi serio, de presenza, despois é unha dinamo, non é? É un bule realmente extraordinario. Pero nel a razón e a emoción se equilibran. Eu sempre lembro aquelo de Octavio Paz de a paixón ten que ser lúcida. É dicir, a razón non pode eliminarse, pero a paixón tamén ten que estar en esa dialéctica. Eu creo que ele construye moito desde esa postura. Este Mirada Atlántica, este libro, o título é moi clave e aí despois podemos falar de toda esta cuestión, profundizar, porque aí hai moito realmente, non poderíamos abranguer hoxe todo isto da cuestión da mirada atlántica. Son 25 anos de traballos e crea unha itinerancia da modernidade creativa e cultural galega. Porque, ainda que máis ben se centra nas artes plásticas e esta poesía, están moitas máis cousas. Hai elementos de cinema, de arquitectura, de deseño, de música, dentro desa mirada aberta que el ten. Hai un compromiso esencial e radical coa arte, coa cultura, coa comunidade, de caso no noso país, Galicia, e coa historia. Esa dialéctica que sempre estivo no ele entre o Genius Loci e o Zeitgeist. É un libro... os tres, eu creo que son de lectura obrigada e consulta clave tanto para un lector culto en Galicia, que queira seguir a cultura, como, xa non digamos, si quere seguir o que son as artes plásticas e toda a creatividade. Porque aquí todos estes traballos acaban demostrando como un puzzle que é unha totalidade, que podíamos falar da cosmovisión Patiño, porque a súa cosmovisión é moi ampla, o abrangue realmente todo. E ademais hai unha ollada universal desde a atalaya esta da fin de Europa, desde o Finisterrae. Hai unha idea que a mí me parece moi interesante, é como tomar a periferia, porque non deixamos de ser unha periferia, sempre fomos históricamente, en algún momento privilexiado, con Xelmírez e demais, Galicia é unha periferia xeográfica, en moitas cousas, pero unha periferia que os voces xenerosos do seu país queren convertila nun centro, sexa máis poderoso ou menos poderoso, pero funcionar como centro, non funcionar como dependentes. Dos demais aprender, ser humildes e demais, pero tratar de que no propio emerxa un discurso poderoso e que nos nutre e que o pasemos moi ben. E os seus libros neste sentido nutren, son libros que eu diría que nutren, son libros nese sentido para o lector moi gratificantes, por todo o que lle chega. E ademais teñen ese foco tan amplo de referencias e ademais esa sólida pertinencia actual, ese enfoque moi lúcido desde o presente, que abrangue e sintetiza moitos ámbitos e faino con moita porosidade, porque é un home que pesca en moitas augas realmente. Son libros que están cheos de toda unha serie de filóns, de elementos. Primeiro, de intuicións intelixentes. A intuición é moi importante no ámbito da cultura. De ideas. De achados moi afortunados. Achados chispeantes, de repente, pum, como ilumina con esta idea, con esta conexión. As conexións é un dos aspectos máis importantes, son conexións moi fértiles. Estou me acordando daquela expresión, non sei se era de Paul Eluard, de le jeu fertile, os ollos fértiles. Pois aquí unhas conexións mentais moi electrizantes. É un home de moita imaginación e que lle abre moitos poros ao lector. Eu creo que el ten unha dinamo na cabeza, Antón Patiño é un fervedoiro, un remuiño de ideas constante, e sempre parece estar como en transo automático.
relembrando un pouco a escrita automática surrealista. É dicir, incluso aí na suscripción hai unha columna de frases, e a min en moitos momentos, non só neste libro, sino nos outros dous, en moitos outros, lembrame como unha persoa que non está lonxe da escrita automática, que facían os surrealistas, e que el coñece moi ben. E entón, cando se lle lé, os que o teñan lido, moitas veces ten esa sensación de que está lanzando ladaíñas que son tamén remuiños e maelstrom de ideas, de conceptos, de sensacións. Pero isto tamén cando fala da natureza, por exemplo, nos libros dos lugares, e recordos e cousas. E a min iso, antes falaba de nutricio, pareceme moito. Incluso eu teño a sensación de que este libro, incluso para a xente que discrepe del, porque todos temos unha concepción das cousas, unha visión estética, unha visión poética e creativa, incluso para os que discrepasen son nutricios, porque son estimulantes. Entón, ao plantexar todas esas cousas e lanzalas como un chorro de cartas sobre a mesa, pois son moi interesantes, por exemplo, para calquera artista, sexa do ámbito que sexa, porque está incitando a conectar, a relacionar, a dicir, carai, este concepto, vou tomar nota. Iso parece unha das claves esenciais del. Logo, hai unha concepción da arte e das artes, da poesía, da creación e da cultura como un espacio esencial da resistencia e da utopía. Isto eu creo que é moi clave en Antón Patiño, esta consideración da cultura e da creación. É moi importante o pasado, a tradición, a memoria, e tamén o lugar a hora de xermolar a creación artística e cultural do presente. É unha relación moi estimulante entre as tradicións e vanguardas. E logo contextualiza moi ben e de maneira moi rica todo o que di, porque claro, ten unhas lecturas, ten un home moi viaxado, un home moi... E entón, claro, todo iso enriquece. Entón, por lanzarse a unhas ideas e ir rematando, así unhas ideas, como podía dicirse moitas máis. Hai unha visión moi ampla e rica da nosa cultura nas diversas artes. Está esa liña teórica atlántica, que un pouco comentabas antes, que, bueno, empeza en Murguía, que é un home que empeza a reflexionar, que dice, bueno, este país no que nunca se autorreflexionou sobre isto, no que non houbera cousas aquí, houve petróglifos, houve un megalitismo, houve un medievo con un románico e tal, houve un barroco, pero case nunca se pensou no seu propio país. E entón Patiño insírese nesa tradición galega, modesta, pero importante para Galicia e para a súa autocontemplación e autorreflexión sobre si propia, e Patiño é un dos filóns claves nesa trayectoria, Luis Seoane, Castelao, coas súas limitacións en cousas, Castelao, Luis Seoane, Misá, Raimundo Patiño, etc. E aí está moito Antón Patiño. Logo, unha análise da globalización e da encrucijada do presente e dos paradigmas do noso momento. Hai unha certa diagnose da nosa civilización. Logo, a reflexión sobre a identidade, identidades, en plural, tanto individuais como colectivas, e tamén sobre as alienacións, que tamén hai unha crítica de todos estes horizontes. Hai unha atención á arte culta, pero tamén moito, e me parece que moi lúcido, e podíamos falar diso, a cultura popular. Incluso tamén como filóns a explorar e para conectar e para volver a poñer claves que hai aí e facer conexións eléctricas e sustanciais. Tamén a importancia dos eixes tempo-lugar. A riqueza da presenza da fenomenoloxía, da creación e da percepción. Tamén unha hermenéutica moi interesante de moitos procesos culturais e sociais. Logo, a trascendencia da contorna, do humus. El fala moito do humus, que me parece moi interesante este concepto. Da paisaxe, do horizonte, é dicir, das coordenadas, influxos e referentes espaciais. De feito, agora que falei de humus, a min estes libros os vexo moito como libros de sementes. Está sementando, e está sementando nese humus que el percibiu. Porque son libros, xa digo, de moito elemento sustancial para xermolar cousas novas.
E para rematar, a importancia dos traballos finais que pon no libro, nos que fai unha reflexión moi do momento presente, que eu suscribo moito, e no que fai un reclamo de acción necesaria en Galicia, de unidade de proxección futura tamén, da nosa arte, da nosa cultura, e aí hai elementos casi de manifesto, que un tic tamén moi propio del, que eu loo moito. E logo tamén hai elementos moitos ao longo dos libros da súa poética persoal, porque obviamente ele é un creador e notase a súa poética persoal. Entón, a nómina dos traballos é exhaustiva, só ver o índice xa vemos, e algúns son ensaios de un certo corpus. Entón, eu creo que Galicia necesita moitísimo destas análisis. Reitero os parabéns para o CEGA por facer esta exposición, para a editorial por editar estes 3 cosmos extraordinarios. Eu pasei non moi ben, línos moi rápido, tomei nota de moitas cousas e máis que habería que tomar, e parabéns ao CEGA por celebrar este ciclo de charlas e demais, porque claro, Antón é un home axial dentro de moitos da pluralidade das artes. Sempre estivo facendo cousas como Bule que é con outros creadores de áreas moi distintas. Por iso que é un acto, hoxe estamos poucos aquí, pero é un acto dunhas realizacións culturais que deberían acadar en Galicia o máximo mellor posible nivel de difusión. Grazas, Xavier. Moitas grazas, Xavier. Para incidir no libro, Antón, esa idea do atlantismo, do Atlántico, do mar, desa mirada marina, é unha constante tamén nas túas preocupacións, está de algún xeito tamén contaminando ou mergullada coa paisaxe, pero tamén coas vivencias de moitos outros escritores e artistas. Ti mesmo, Xavier, nas túas reflexións, esa presenza do atlantismo, do Atlántico, que tratabas de buscar ou de identificar tamén en todos eses movimentos do principios do século, do século XX, que están aí presentes. Como foi a túa experiencia direita dese feito, Antón? Como chegaste tamén, porque está tamén o interese por Lugrís, hai moitos cabos, non? Sí, é un urdido, digamos, unha polaridade, un campo magnético tamén, se queremos, unha cartografía cunhas coordenadas moi amplas. Non é unhas tesis que haxa que, digamos, que definir un corpus doctrinario nos puntos, senón que eu achégome a uns creadores, non? Entón, a conclusión case sacase, claro, son 600 páxinas, non? Despois de facer ese percorrido, onde podemos falar de Lugrís, o pintor, pero tamén está o Lugrís pai, que é o fundador de gran cantidade de referentes da Galiza moderna, non? Aquí mesmo Antonio Bonet Correa fixera a mostra Galicia moderna, non? Entón, eu parto aí desa figura poliédrica fascinante que se chama como noso amigo, que é Luis Seoane, que compartide ese apelido con... E Luis Seoane comeza o libro, digamos, aí, non? Comeza o libro alrededor desa fronte poliédrica enorme de actividades dun home que morreu, por outro lado, relativamente novo, con 69 anos, que sorprende, non? E logo hai un momento que Seoane xa entra en relación con Reimundo aí, non? Que foron amigos, pero no propio... E logo aparece Castelao, non? O diario de Castelao, que co posicionamento tan refractario á vanguarda e á modernidade, non? Que é unha esculca que o fixera, Francisco Miguel, Fernández Moratino, non? Van aparecendo, por suposto, Lugrís, Laseiro, Cunqueiro, quer dizer, entón aí está clarísima esa condición, digamos, de que esa modernidade, si queres,
no recuncho último desa xeografía europea, dese litoral europeo, non? Entón, aí, as suxestións ou as referencias que teníamos que facer serían alrededor do concepto de modernidade, non? Entendido como modernidades en ese sentido periférico, non? Que pasa, que acontece con Barragán, que pasa con Torres García, que pasa con figuras centrais que están afastadas das metrópolis, dos núcleos dominantes. Entón, é unha referencia que levamos moitas décadas xa facendo moitos centros, moitos museos, moitas historiadores de arte facendo esas esculcas, dándolle un carácter plural ao concepto de modernidade, porque claro, aquí existen unhas zonas de poder, unhas áreas de influencia económica, cultural, e hai efectivamente povos subalternos, e hai negociacións. Que a mí o que me parece moi interesante dos procesos dos chamados regímenes globalitarios sería que hai un vaivén. Quer dizer, que pode haber un momento, nese sentido, noutro, hai unha astucia que di Michel de Certeau con relación a ubicación subalterna, ¿no? E Galicia hai nese sentido, como decía hai pouco Alberto Ruiz Samaniego, achegándose precisamente á película de Lúa Vermella, que reproduce unha frase de Dors. Bueno, pois aquí no libro sai unha frase de Cunqueiro que serviu de inspiración a Dors, non? Que máis ou menos ven dicir algo así como que non se pode ocupar Dors di palco, non? Esta atalaya cara ao abismo do límite da fin da terra impunemente. Ambos, o sea, no texto de Cunqueiro, nun artigo de prensa, fala non se pode ocupar o espazo da fin do mundo civilizado impunemente, non? Como dicindo, eso deixa unha pegada. Eu simplemente, o único que quero reflectir é, no meu caso, dun xeito moi natural, non? Por as influencias da librería do meu pai e dos amigos do meu pai, que simplemente se facemos Laxeiro, Lugrís, Lodeiro, imos vendo un percorrido que abreu bastos, porque podemos decir moitísimos nomes. De feito, aquí hai nomes centrais e hai nomes, digamos, nunha visión máis coral, igual que é moi atinada ao diagnóstico que fai Xavi con relación ao popular, non? Son dos que pensa, igual que as vanguardas históricas daquela, que a enerxía do popular é decisivo en Le Corbusier, é decisivo en Álvaro Siza, non existiría este edificio sin ese respeto polo vernáculo. Entón, eu admiro moito a xente como Álvaro Siza, Barragán, Torres García, un gran autor. Luis Seane ven sendo o noso Torres García. Raimundo, como dicía Uxío Boneira, o punteiro da vanguarda. Tal como decía o poeta do Courel, Uxío Boneira, a determinada idade aparece unha cousa clara, que guardar, inventar, transmitir, non? Entón, eu penso que xa unha aventura como a deste libro, que non a pode facer alguén que ten 20 anos ou que ten 30 anos, sino que compre máis bagaxe de décadas, digamos, e ese retorno, esa devolución que un fai con relación a unha cultura e unha natureza, eu non separaría. Eu neso estou con Otero, que Otero Pedrallo gravita en todo o libro, que penso que non se pode afastar en Galiza natureza da cultura, natureza humanizada, esa obra de arte popular colectiva feita con os momentos, con altibaixos, con procesos de anomia, con inflexións, o sea, mesmo no mundo vemos todo o que está acontecendo e vemos que non hai linealidade, non? Nese sentido, é un libro que sí que ten esa vontade tamén de manifesto, tamén, inda que é curioso que noutros é máis explícita, neste é máis un tono ensaístico, non? máis contido, non? De feito, refuguei unha parte que era máis de manifesto de Xina fora, non? Porque xa estamos falando dun libro que é moi ambicioso en términos casi de edición, de corrección, de un traballo de artesanía tremendo, non? A propia corrección dos textos, cando falas de 600 páxinas, é un labor que bueno, afortunadamente a editorial con Arancha e sobre todo con moito tempo de vagar, por eso os tempos agora son bons para artesanía, para o traballo
Son tempos interesantes estes no sentido de que tan duro sitúa a condición humana nunha encrucijada de vida e morte, que, por certo, é moi de Lois Pereiro, non? Que é outro autor moi presente, igual que Oroza, non sei, simplemente se dixéramos a nómina sería exhaustivo, sería tremendo, non? Decir, é máis interesante tal vez defender un posicionamento dunha modernidade periférica, se queremos, dentro periférico con relación a Europa, se queremos, e tamén esa posibilidade que hai da cultura en España, digamos, de impregnala de verde e de imaginación, non? Tal como dicía Francisco Umbral, que por certo está tamén a referencia a esa, contra o ano 83, que é curioso porque fixérase en Madrid un balance sobre a cultura galega que organizaba Inés Canosa e tamén outra xente no Banco de Bilbao. Ele estuvo vendo esa mostra, non? Francisco Umbral, e dixo que Galicia viña a ser algo así como a reserva imaginativa da península, non? Entón, aí de seguido, Torrente Ballester, Camba, Cunqueiro, ían saindo todos os nomes dos escritores que a él resultaban fascinantes e que consideraba que tiñan un denominador común alrededor das néboas, do expresionismo, Valle Inclán, por suposto, claro, outra figura que está tamén gravitando. E o que sinto, porque o tempo é un percorrido, como se pode decir, sintético, non? Como a vista de pasearo, non? O que sinto é eso, non poder dedicarle máis espazo a Valle Inclán, pero bueno, porque está logo pigmentando todo, non podes entender o que sei a dimensión escultórica de Leiros sen ter estes referentes de Valle, non? Entón, eu penso que é interesante, de cando en vez facer un alto, mirar así como dende unha certa perspectiva e logo isto sin ánimo polémico, pero sí lanzar unha certa idea dun canon, non? Que iso sí que este xeito de dicirlo pode ser un pouco provocador, pero non é un libro con afán polémico, creo que decía Xavier, non? Que é un libro moi aberto, todo o mundo ten cabida aí, penso, non? Porque no mundo da arte están, digamos, os nomes máis recoñecidos, pero logo está tamén todo unhas fervenzas alrededor das tertulias, da dinámica colectiva que ten a calquera, digamos, aventura artística, non? Entón, eu penso que hai unha inflexión potentísima na Galiza dos anos 30, acontece o mesmo na Galiza dos anos 60, de novo hai un estoupido na Galiza dos 80, e tal vez agora esteamos xa, porque non sei se hai unha cadencia, pero penso que agora podemos estar empezando a anunciar molo de algo tamén potente, non? Refírome como manifestación colectiva desa dimensión, digamos, antropolóxica, cultural, espiritual, como que irá de chamar, intuitiva, non? Pero tamén a partir desas palabras que decía tamén Xavier, que eu recordo en Novalis cando decía razón e éxtase, non? Sí, que citas no libro, sí. Sí. Tamén o propio Eduardo Blanco Amor fala dos galegos e tal. É curiosísimo, non? Interesantísimo o xogo da identidade e da alteridade, non? Porque, a fin de contas, son os demais os que nos definen e os que nos construyen, non? Entón, este libro representa, vamos, estes libros efectivamente ten relación con lugares, o que pasa que é outro tipo de, pero sí que teñen esa dimensión de achegar ao presente estricto, unha dimensión da memoria e unha dimensión dun percorrido intenso, penso que bastante intenso, non? Arredor duns puntos que podíamos falar máis devagar, non? O expresionismo, o románico, o barroco, os petroglifos, que son realmente... Pero logo a dimensión culta da paisaxe, que o gran constructor é Otero Pedrallo, eu son moi fan, moi discípulo de Otero, e penso que é unha figura clave, non? Aí na construcción moderna, pero claro, é o que fai depurar cousas que se estaban na cova céltica, que estaban en Tetamanci, que estaban en Lugris Pai, e bueno,
Non sei. E outra cousa tamén que curioso que si me identifico moito cando falaba Xavier da escrita automática, da cousa aluvional, pulsional, non? Sí. Que efectivamente esa columna que hai aí é un exercicio feito así dunha tacada, así, non? Buscando precisamente ese momento un pouco do intre, como dicía Uxío tamén, o intre longo, non? O tempo vertical, non? Un momento que polo que sexa as cousas se encaixan e simplemente faz de transmisor dun legado, en certo xeito, non? Eu penso que con relación á cultura galega e os artistas, penso que nos sentímonos así, penso que os escritores, non? Como simplemente registrando algo que está aí, que pode ser anónimo, popular, Rosalía, unha cantiga, ou alguén que recolle a retranca, digamos, dunha taberna, non? Pois está, evidentemente, registrando un traballo colectivo, non? Un traballo moi popular. Hai que darlle a dimensión social á arte, non? Hai que quitala do escaparate, do falso glamour, da tontería e toda esa atrapallada, non? E arte contemporánea máis. Por eso no remate aparece esa aposta pola arte contemporánea, onde efectivamente hai en 3 folios un análisis da situación en Galicia, pero logo remata o libro, curiosamente, un texto, Arte, Creación, Vida, que ten 15 anos. Entón, o que quería era amosar como nunha recopilación de traballos hai un fío, hai unhas recurrencias. De feito, eu pecho aí o libro tal como comenzaba, non? Cos mesmos autores, dicindo máis ou menos o mesmo, non cambiei nada dese artigo do 25 de xullo de hai 15 anos, está tal cual. E o anterior, o penúltimo, ese sí que está analizando a situación de arte contemporánea na pandemia en Galiza, non? Con as determinadas medidas, que se hacían, por exemplo, con relación ao centro na arte contemporánea, o CEGAC e o centro, aí onde hai que potenciar, porque onde está o espazo da nosa memoria, non? A parte que é moi interesante tamén. E aí, Xavier, tamén tivemos moitas... Mira, aquí está Raimundo Maixoane. Grandío, Uxío Boneira, de novo, pintado por Grandío. Isto é a Fundación Uxío Boneira no Courel, outra das grandes pezas desa macla humanista que está revitalizando a cultura galega, non? Aquí vemos os murais, o 50% das medianías que está facendo en Vigo son carayudas, esa é magistral, a mostra que hai actualmente, que tamén estuvera aquí no centro, Manolo, porque tamén había un texto inédito que me pedira nunha ocasión Manolo e non chegara a sair, entón, sobre todo unha antoloxía onde un material que está ciscado, que nin tan siquiera o tiña, aproveitando un pouco a suxestión de Santi, porque Santi onde ao principio dixo, mira, eu quero ofrecer no centro a tua pintura, pero quero que se contextualice, mira, aí Atlántida, entón podemos facer unha broma de Atlántida a Atlántica, igual posatlántica, claro, porque mira, Alejandro de la Sota, Maruxa máis Luís, que son mira, nesa nova Oliver, o novo cinema galego, Oliver. Entón, hai un álbum onde van aparecendo algúns dos protagonistas tamén, porque parece moi interesante, non? O sea, que de algún xeito sería a miña visión, unha visión subjetiva, pero tamén ancorada en determinadas liñas, puntos vectores, puntos de forza, non? En ese sentido, parece un momento moi axeitado para, entre outras cosas, porque a globalización estragou case todo, non? Cando existían algunhas plataformas de grupo, ideas e tal, perdeuse, e logo tamén ao longo destas décadas vin tamén moitas veces unha mitificación da cultura estándar, non? Que precisamente o que non nos podemos permitir en Galiza é ofrecer unha cultura estandarizada, non?
nos temos que ofrecer, tal como decía Xione Díaz Parra, a diferenza, a nosa pequena diferenza, esa aportación que estea vinculada á chuvia, a prétema, a saudade, a señardade ou non. Eso xa cada quen pode, por exemplo, Gran Día, non hai nada máis vinculado ao antroido que Gran Día, pero tampouco hai nada máis tristeiro que eses grises. O se vimos Laxeiro, parecen máscaras, carnaval, tal, pero o que latexe aí é o que está latexendo aí o dramatismo do medo, das lendas máis, do medo que papou de neno, non? Nos contos sacaron da lareira, non? Entón, esta tamén xente nova, xente cada mundo do cómic, pero que me parece moi bons, están aí este Reimundo, ca súas fervenzas, co seu mundo de outono barroco. Mira, Lois con Carlos Oroza. A visión dos petroglifos da... Entón, na parte última hai ese apéndice de visual para darlle tamén a un libro que ten moita importancia as obras de arte, darlle unha pequena testemunha, non? Que tamén é outro esforzo dende o punto de vista editorial. Pois con Xavier fixéramos hai 20 anos un manifesto. Recordas, non? En 3 días. Fin de semana. Fixéramos un manifesto medio clandestino. Un fin de semana dá para ir a unha casa de turismo rural, que tamén é unha cousa moi boa, porque a tradición que se desenera moito, era unha maravilla, ser de turismo rural como se renova, non? E se fixéramoslo en 3 días. Pero, ao fío do que preguntabas, a mí o que me parece interesante deste libro, que como di el, eu creo que non é un libro polémico, é un libro en positivo, sinalando moitas cousas e sinalando ese cosmos, como dice, aquí hai isto. E eu chamolle mirada atlántica, non? E a mí, si me parece interesante, empatando un pouco co que decía ao comezo, é porque é un libro de autoconciencia nun país que sempre tivo moi pouca autoconciencia. Se nos remontamos ao medievo, que cando se xenera a Gran Compostela que temos aquí detrás, aí aquí había unha situación moi interesante naquel momento. Algúns falaban da pequena Francia, isto recorda tamén moito Luis Xoane. E de repente, por circunstancias históricas complexas, Galicia, sobre todo a partir do 15, pero a decadencia xa viña antes, é un país que acaba sendo descabezado de elites, carente de elites. As elites son absorbidas desde Madrid, as elites son laminadas, nalgún caso de algúns nobres e demais. Entón é un país absolutamente descabezado, que son unhas... ni siquiera minorías, non hai nada. Empeza no século XVIII con Feijóo, pero sobre todo con Sarmiento, unha autoconciencia sobre o país. Bueno, cuidado, que aquí hai isto que... Pero claro, Sarmiento aínda non se publicita moito no seu tempo, aínda se están agora descubrindo cousas e analizando e estudando. E entón empeza un pouco no XIX ese país a pensar sobre si mesmo, sobre todo con Murguía, algúns precursores anteriores e demais, veñen, claro, Rosalía de Castro, Pondal, os artistas. Ao longo da historia non había unha reflexión, digamos, sobre as artes no país, apenas non había nada, e saían artistas a veces como Villamil, o Gregorio Hernández, ou Puga, pero son casos illados e nunca desde aquí se pensa nisto como un centro, é dicir, bueno, aquí hai unha cultura, con un país, ademais había unha cultura moi marcada, era como unha insularidade de pedra, se falado niso, porque era un país moi illado, con toda unha columna, unha muralla chinesa tremenda cara ao leste, Padornelo, Acando, Pedrafita, eran lugares moi difíciles de transitar, sobre todo no inverno, e logo o mar, que curiosamente o mar en moitos casos foi unha ruta máis interesante e máis cómoda con Flandes, con Inglaterra, con certos lugares. Por aquí pasaba todo o mundo, pasaron os vikingos, e logo outra serie de xentes e demais. E entón, esta autorreflexión que empeza
remotamente con Sarmiento e empeza logo no 19, en Burguía e outra xente, pasa a xeración de Castelao, de Pedrallo, que é decisivo, eu creo que é unha figura moi interesante, moi conservadora en cousas e que hai que cuestionar e demais, non? E entón, esta autorreflexión que comeza, que vai ter en Luis Xoane o teórico, pero sobre todo o teórico cando xa se destruíra iso, porque ven a Guerra Civil e, como diste, a vanguardia histórica galega foi laminada en gran parte. Algúns os asesinan, os matan, e outros teñen que emigrar. Aquí, Luis Xoane emigra, está fora tamén Colmeiro, logo vai, bueno, eses exiliados, e logo emigran tamén Laseiro, e logo tamén o grupo que se configura nos 60 tamén acaban emigrando case todos. Ou están nun exilio interior como estaba Lugrís, ou como estaba aquí Colmeiro, ou estivo Maside nun exilio interior terrible. E ao longo de todo isto se vai xenerando un pensamento que vai reflexionando sobre este país e como é, e nas conexións dos artistas e do seu proceso poético, creativo, desde a interioridade, non só co exterior, sino coa contorna e cos elementos que hai aí, digamos coa leira, co país. E nesta liña, que logo ven Raimundo Patiño, ven outra xente nos 80 e demais, ven o da Atlántica, que é como un rexurdir. E foi un título, eu creo que afortunado, ainda que empeza coa reflexión coa Escola do Pacífico, pero creo que, paf, aí tive unha intuición moi poderosa, non? E entón, eu a Patiño, a Antón, insiro nesa liña. É dicir, é un home que, desde aquí, el ten a súa obra creativa, e logo ten unha obra de reflexión que se ve moito nestes libros e nos outros libros tamén de teoría da arte ou na súa poesía ou noutros momentos ou en artigos, e el di, bueno, pero que aquí hai un tinglado moi denso e un tinglado que foi moi humilde ao longo da historia e que periférico, incluso suscitaba risa, é dicir, a cultura galega non suscitaba precisamente no exterior senón que había unha lenda dun país deprimido, e a mí nese aspecto me parece moi interesante. E el o que sinala é uns filóns que non ten por que seguir ninguén, pero que eu creo que son elementos antropolóxicos, culturais, históricos, sociais, de mera mirada e de mera porosidade. É dicir, o tema ese, por exemplo, da pedra, non? Claro, a pedra, hai artistas para que o que é un elemento moi importante, este granito, non? A madeira e certos rasgos toscos desta cultura, e primitivistas e primixenios. Hai moitos momentos en que Antón Patiño reflexiona sobre algo que é moi interesante, e que, como Galicia foi un país menos industrializado, menos desenvolvido, máis periférico, a modernidade entrou moito máis tarde, e mal e arrastro, é como se quedase unha reserva maior de épocas primixenias, do que el chama de tocar a orixe. Porque aí hai intuicións moi interesantes nesas reflexións. E a mí eso me parece moi interesante. E entón elementos que aparecen moi toscos e moi primitivos e moi preindustriais e demais, que agora están ademais entrando en unha relación de choque dialéctico moi forte e ás veces acultural e brutal coa modernidade. Bueno, Valle Inclán era un exemplo tamén un pouco xa desta cuestión, Laseiro algo, pero por exemplo vemos en Pestana, vemos un Leiro, vemos unha serie de registros, certos intereses por dinámicas artesanais e manuais que pode haber nun vasallo ou noutra xente. Entón, eu creo que ele está poñendo a énfase en realzar elementos desta contorna concreta e poñéndose en relación, porque senón sería moi triste, moi provinciano e moi lamentable, poñéndose en relación co universal e co globalización. E entón, para min aí está facendo algo que ten unha capacidade programática moi grande, porque está como dicindo, señores, aquí hai un programa de traballo moi amplo, isto non ten por que seguilo ninguén. Pero aquí hai unha serie de cousas moi relevantes, moi interesantes, e que teñen, ademais, presenzas reflexivas ou teóricas ou emocionais e sensibles e analíticas moi poderosas, como o caso de Pedrallo, o caso de Cunqueiro noutro aspecto, o tema do humor, cando estabas enumerando estes aspectos destes Valle Inclán, non sei que, Julio Camba, tal, realmente, analizaba estas cousas hai pouco, a aportación dos galegos ao humor, a risa, a retranca, a ironía, é moi grande. Para ser un país tan pequeno, só
só os que fixeron isto en castelán, Fernández Flórez, etc., toda unha xente impresionante, non? Pero que logo collemos os galegos, a lista é increíble, e os galegos que logo na América, nestes lugares. Entón, a min, isto é o que me parece interesante de Antón, entre outras liñas, non? Porque el tamén está moi en contacto coas vanguardas e con todo, e aquí está sempre a efervescencia dos grandes movimentos da contemporaneidade. Pero tamén está toda esa bagaxe e todos esos estratos e sustratos que me parece moi interesante. Pero como dixo el antes, dixo el, e eu sempre o teño dito tamén moito, cando me tocaba facer estas reflexións teóricas sobre Galicia, isto non é para poñer unhas tábuas da lei e decir, isto é unha identidade así e ten estas formulacións, un catecismo, primeira tal, segundo tal, como un decálogo. Non. E a min iso me parece moi interesante e me parece moi propicio e pertinente non só para o público xeral, sino para os creadores. Sí, hai unha cousa que me gustaría recordarvos ou subrayarvos, que para min é moi importante neste panorama, ¿no? nesta escena da que estamos falando, que é unha escena cultural, tamén dun xeito psicolóxico, antropolóxico, simbólico, que é a presenza do fantástico, pero ligado a realidade, non? É un fantástico realista, non? E que se pode apreciar en moitos autores contemporáneos, non? Desde Lamazares, Menchu Lamas, a túa obra, Leiro, incluso escultores como Vasallo, como Silverio Rivas, onde hai efectivamente unha análise racional, de sópeto o que aparece tamén ese xeito fantástico, ¿no? Que está en Lugris, que está tamén na poesía, que está en Novoneira, en moitos autores, ¿no? E que é como un fío, unha constante que atravesa todo ese panorama. Me falase ás veces da influencia céltica, non? Dos mitos célticos, do bosque, esa tendencia a soñación. Torrente Ballester di que a néboa desrealiza, non? De súpeto tes unha transformación radical do real, que está aí, pero agochado, porque está eclipsado. O sea, aquí tes a manifestación que dicía Lois Pereiro do ceremonial da auga en todas as súas, porque está a chuvia, está a néboa, está... Ás veces é unha illa, porque esa illa de pedra, non? É unha illa líquida, non? Porque está nos invernos, non? Entón, logo, a cor, ese estúpido da cor, cando todo está mollado, non? Que parece como barnizado, non? Entón, hai unha serie de referentes que van definindo e logo mesmo, ás veces, os mitos, non? Por exemplo, a pegada de Ossian, do mito de Fingal, non? Foi moi forte na xeración do pai de Lugris, non? Que o pai de Lugris é un dos tipos claves, non? Lugris Freire, non? Entón aí, eles, cando aparecen o ciclo oceánico, na Coruña en concreto, aquilo foi unha revolta, todas as tertulias, ata que logo se fixo a descoberta que fora unha mistificación, non? Pero a pegada quedou. E logo a capacidade, digamos, de cara ás lendas no rural, de noite, nos contos, bueno, aparte, a xente non cree no misterioso, nin ten medo, nin tal, vale, pero a unha desas persoas, por que non la poñemos un día de treboada nunha montaña por aí, tal, ou de noite, polo bosque, andando por unha corredoira e escoitando algún ruido, sabes? Non moitos. Entón, aí xa tes esa... Que dizer, evidentemente, cando chega a electricidade, chega todo o mundo, digamos, das luces en todo ese sentido, vai mitigando
a superstición, pero a configuración desa illa afastada, digamos, da meseta, a través de que os amigos da Naval dicían o Telón de Grelos, non? Dicían nos 80 que tamén foi que tamén outro exercicio, porque estaba o que facíades vos en luces, non? Con, que foi un traballo impresionante, o de luces, non? Con, e logo a Naval, non? Houve cousas moi divertidas, foi moi divertidas. Digamos que si cada xeración, decía Walter Benjamin, non? Dice, ten unha pequena provisión de utopía, o sea, pequena, Entón, esa capacidade de lanzar unha pirotecnia de risos e de facer unha revolta a cada xeración ten esa posibilidade, non? Porque ten unha actitud distinta cara ao espiritual, cara á morte, cara a cada xeración ten a obriga de facer esas festas, non? Por iso insisto moito nese... Pero, claro, a xenda e o programa teñen que facelo eles. Non pode ser un programa prefixiado en función dunhas coordenadas macroeconómicas. Aí é onde eu discrepo totalmente. Estou con Luis Seoane. Luis Seoane, por exemplo, pois aí está facendo unha reinvención do que o imaginario medieval dos reis e tal. Están recuperando a industria de Israel. Claro, e nos, porque eu dicía que podemos tocar a orixe, porque con relación á revolución industrial era unha situación precapitalista, digamos, unha situación onde a grande parte da xente era campesiña, entón era unha porcentaxe enorme ata aí non tantas décadas. E agora que asistimos a unha desmaterialización, outra nova revolución, digamos, cibernética ou tecnolóxica, pero na información, e aquí, en cambio, eu penso que a natureza sigue moi presente, porque son cidades onde tamén eu vivo parte do tempo en Vigo e a natureza está moi presente. Digamos que son moi vulnerable ás treboadas e a sinto moito máis que nunha cidade grande onde estás ali como protegido, digamos, por esa simetría, esa macla de promiscuidade e neón, non? Entón aquí hai unha dimensión interesante para, do punto de vista das texturas, do sensorial, a dimensión poética para, bueno, o fenómeno poético impresionante, quer dizer, o éxito agora unha rapaza que está dando poemas, tal, Premio Nacional Olga Novo tamén moi boa, Albaciz, que sei, o do cinema galego arrasando con premios en casi todos os certámenes internacionais, non? Entón, e detectando ademais unhas claves diferenciais, non? Que eu recordo sempre cando galeristas de Alemanha que decían, pero que mercaban obras de Menchulamas, miñas de Leiro, e dicían, pero vos de onde sodes? De que zona de España tal? O Dan Cameron, mesmo en América, falaba de que, decía, os galegos están facendo unha revolta dun arte, dicía, feito dende o nada, dicía, feito dende o nada. Claro, ele non sabía as claves que había detrás, que son as que eu neste libro tento achegar dun xeito o máis didáctico e o máis claro posible, porque eu o que si teño claro agora, de adolescente non tanto, pero agora sí que teño claro que quero comunicar, non? Quer dizer, quero transmitir unha percepción da memoria das cousas, non? Quer dizer, non é un exercicio dun libro, como se pode decir así, de pechado, non? Sino ao revés, que pode ser un libro mesmo de consulta, non? De apoio a... Un pouco como pasa nos dous libros de Xavier. Eu penso que a aspiración miña sería que este libro estuviera carón dos grandes libros de Xavier, non? De algúns outros traballos tamén que se fixeron, está todo o esforzo de Castro tamén, que tamén fixo... Este prolonga, digamos, o meu libro prolonga ese esforzo, dos teus xa pasou algo de tempo e vai un pouco nesa liña tamén, non? Porque penso que o momento é axeitado, parece paradoxal isto, pero o momento é axeitado para esas reflexións, non? A mí hai moitas ideas interesantes no que dicides, me parece moi interesante o que dixeches dos símbolos, non?
que se ve moitísimo neste libro. Claro, cultura é creación simbólica, no? E poder simbólico. E claro, a densidade de símbolos neste universo que analiza Antón Patiño está moi presente, o dos mitos que decides. E un tema que me parece moi interesante no libro, e tamén nos outros dous, é os elementos da percepción. Eu, cando falaba antes do nutricio, é que noto como lector, unha persoa que está sentindo esta cousa táctil, aquela visual, aquilo auditivo. Iso é moi enriquecedor para calquera persoa e moito para os artistas, porque lles otorga elementos de enriquecemento. E logo o que dicides tamén desa fantasía, esa imaginación. Cando dixeches, lembraba, por exemplo, o título do cadro Trasmundo de Laseiro, que é como un certo pórtico da gloria, en certa maneira, pétreo tamén, pero transmundo, non? Entón, todo iso é moi interesante, todo iso que dices. E logo hai unha cuestión que me parece moi interesante nestes libros, e a seguinte, é dicir, obviamente Galicia é un país humilde, limitado na súa creación cultural e mesmo, pero a intensidade vivencial, é dicir, a fenomenoloxía de emocións, de percepcións, de sutilezas, que para un galego, eu digo, falo en primeira persoa, vexo que lle ocorre igual e a outros, non? Lle dá, por exemplo, ver Lugrís. Obviamente, un ve un Friedrich e ponse de xeonllos, non? Pero claro, quero dicir, eses artistas que non son tan universais, que son máis, non vou dicir locais, porque teñen o seu valor universal tamén, cuidado, ainda que non teñan esa difusión, pero a cercanía vivencial é extraordinaria. Entonces, eu creo que el fai moi ben a acupuntura nese sentido. Eu comparto moito, obviamente, máis cousas, e outros teríamos outras opcións, e ampliaríamos e entraríamos en debate, pero a capacidade de acupuntura que el ten para realzar moitos dos mellores momentos de cristalización deses feitos e desa perceptibilidade rica e fenoménicamente moi poderosa, e que é moi útil para os que veñan detrás, si queren alimentarse e si queren crecer e se queren tamén proxectarse e facer as súas cousas. Entón, claro, aos que fai, eu suscribo. Xoane, Grandío, Raimundo Patiño, é dicir, todos estes que están saindo aquí os nomes, non? Incluso... Maruja Mayo. Sí, Maruja Mayo. Por exemplo, o que dixeches antes, Francisco Miguel, que é un artista que o mataron, asesinaron aquí, e que deixou pouca obra. Pero claro, hai 2, 3 cadros del que ti os analizas. Esas xanelas que teñen esa conexión con Fran Rock, como se chama, o realismo máxico, con este mundo, e que preanuncian a Lugrís, en certa maneira, en cores, en luces, en cousas, en elementos, en mirada. Entón, son poucos, pero son realmente, para min, cando os vexo, me abren repertorios moi amplos, culturais, perceptivos e persoais. E para min estes libros de Antón son nexos extraordinarios. Nexo, ocórreseme neste momento a reflexionar, nexo compararíos co de Pedrallo. Pedrallo, cando estás lendo os ensaios que fai el sobre a paisaxe, que son portentosos, porque che revela iso, cando a Pedrallo di algo así como, non sei se o estou citando ben literalmente, non sei que, el Atlántico, goberna os procesos e as formas. Bueno, pois nesa frase, que me esquezo da primeira palabra, está toda a realidade xeográfica, climatolóxica, atmosférica, etcétera, etcétera, de Galicia, porque aquí todo está gobernado polo Atlántico nese sentido. E nós temos, non sei se a terceira ou a cuarta parte da costa de España, en kilómetros. O que pasa que son tan sinuosos que non o parece. É un país moi oceánico, moi atlántico nese sentido, non? Son estas cousas paradoxais. Entón, neste sentido, un lea Pedrallo e ve cousas que o despertan, non? E estes libros dan moitísimos momentos de despertar e de decir, teño que reparar nisto, caramba, vou ver esta cousa. E iso me parece unha aportación impresionante. E é unha aportación na que non entra nin sae a discrepancia nin gaitas. É simplemente como a constatación, alguén que vai mirando. Pin, mira,
pimba, pimba. E toda esa acupuntura de elementos que sinala son dunha grande fertilidade para min, no? E sobre todo encardinados na cultura deste país, pero por fortuna en conexión co internacional, porque senón sería un libro máis localista e un libro, eu non estou polo localismo, nin estou por identidades pechadas, nin clausuradas, nin gaitas desta índole. Antón nunca o estivo, e por eso é o interese dos seus libros, no? Porque todo iso, como el ten esa visión tan ampla e esa cultura moi ampla, que a maioría dos artistas non a teñen, porque é unha cultura que compre coller, pois claro, el o contestúa moi ben con todo iso, entón lles dá un alento moi relevante. Estabas falando estaba novo, e agora a casa de Guillermo Monroy, non? Isto no Courel, Lopo, son poetas novos, recitais, actividades no Courel. Sí, perdón, sí, Santi. no, a mí me interesa moito tamén esa túa mirada no ensaio que é moi poética. Ao final, trátase de textos breves, como nos libros dos lugares, onde hai unha aproximación racional, teórica, pero sempre sensible, ¿no? É por iso que eu comentaba precisamente esa relación entre o fantástico e o real, ¿no? Son eses polos que permiten precisamente partir do máis próximo, do máis cotiá, ata o máis universal. Ese é o recurso, ¿no? O recurso de ir desde o máis pequeno ao máis xeral, ¿no? De algún xeito. Sí, nese sentido, claro, a leitura para min foron decisivos eses dous libros, ¿no? O libro dos lugares 1 e 2, porque precisamente era como un achegamento a paisaxe, un achegamento a cultura, as leituras, un achegamento a túa biografía, en realidade, ¿no? Porque é un achegamento biográfico, pero que está plantexando sempre unha reflexión, sí, ao final. E como memoria, pero tamén como impulso cara ao futuro, mesmo do idioma, hai palabras inventadas, por exemplo, hai xogos. Entón, para min, é curioso, no libro dos lugares e, sobre todo, na seguinte, porque tal vez eso siga, o que xa ten un carácter, non sei, curioso, que está saindo así como claramente onírico, non? E hai como... Eu teño claro que as culturas, canto máis antergas, máis primitivas, máis respeto teñen polo mundo, digamos, do invisible, non? Entón, hai unha realidade física e unha realidade metafísica, non? E se achegámonos a Cunqueiro, vemos como de seguido é un xogo neso. Algo que forma parte da lenda, pero que a sociedade moderna rexeita como mito, pero que el ten un amigo mariñeiro que lle dixo que aquilo era certo, non? Entón, hai esa contraposición de mundos e de épocas, ese posicionamento intempestivo, non? No sentido de... Eu creo moito nese concepto retroprogresivo. Non hai linealidade na aventura humana, vémolo claramente, sino que máis as emocións son espiral, son máis curvas, son máis... E os povos primitivos teñen ese sentido de espiritualidade, de metafísica, pero teñen en conto, hai dimensión coral, está a cornotopo do antroido, non? Eu aí seguiría o formalista ruso Bajin, non? Nesa que é fundamental, non se pode entender laxeiro si non ves que realmente o barroco, non xa non o románico, xa o barroco, e que ali non hai unha persoa, senón hai centos de humanidade ateigada aí nun espazo pequeno, horror vacui, non? Pero non hai paisaxe, por exemplo, case, non? É toda humanidade, non? Pero colectiva, non? O sea, anterior ao individualismo, o illamento, non? Entón hai vivencias con relación á condición humana, ese corpo a corpo da loita pola vida, por exemplo, non? Vexo ás veces ali de Alcabre, non? Vexo ali nun adorno, ali un mariñeiro ali, non?
e dis, coño, ou ves barcos a piques casi na propia ría, casi de naufragar ali, non? Entón é moi duro, un campesiño aí, o sea, pola mañá, eu recordo de velo eso de pequeno, non? Entón, unha cousa da Galiza dos anos 50, outra dos anos 60, dos anos 70, dos 80, e Otero Pedrallo, que é alguén que sabe dos procesos xeolóxicos da Terra, vamos, que fai unha radiografía non só do exterior, sino do interior, deixou, digamos, a testemunha dese declive da cultura e da economía dos pazos, non? Pero nós tamén podemos falar das diferentes cambios de case por décadas, non? Entón, iso pareceme interesante. Esa reflexión de como a identidade é un proceso en marcha, e mesmo a memoria, convocar a memoria no presente estricto, se hai unha perturbación moi interesante, hai unha deconstrucción aí moi apasionante. E logo que eu, como artista, como creador, como alguén que como realmente publicando libros, o que obtese a gratificación desa comunicación e desa, pero non buscas outro objetivo que a propia realización persoal, non? Entón é moi gratificante meter así alguna gamberrada, non? Refírame, non? E cando vas a ir o libro? Porque, claro, estamos falando dun libro que aínda non saiu. Sí, bueno, eso é outra cousa que facemos en Galicia, cousas raras, así como... É o virus, o virus, hai un virus gutenberiano que impediu que chegase hoxe aquí, pero está xa no forno, está enfornando. Estamos nunha loita corpo a corpo cas ratas, non? Son moi duro. Imos gañar, pero unha pelexia, hai que coñer e tal. Cada vez costa máis traballo que aparezan, entón eu penso que isto mañá cara... Imos poñer as dúas, despois xa para poder comer logo, non? Cara ás 14 horas mañá estará rematado a fase esa primeira do que é o tema do texto, non? Logo ven, porque claro, unha cousa que a xente non sabe cando merca un libro é o traballo tremendo de artesanía que hai aí, non? A cantidad de profesionais que hai, do mundo da imprenta, transporte, libreiros, pero o momento previo a confeccionar un libro, vamos, a confección dun libro, é un traballo tamén que reflicte moitos estadios da civilización humana. É moi interesante. En realidad, todos os obxectos así, o habano, o paraugas, o libro, son inventos que teñen un futuro moi grande, porque, non sei por qué, pero son estes elementos que empregan e que son como máxicos, non? En Galicia, por exemplo, que falla calquera de nós en un paraugas, non? Ben, polas limitacións da pandemia e da alarma do COVID, etcétera, non podemos pasar o micrófono como normalmente se facía, polo tanto, bueno, vamos a pechar aquí, podíamos estar falando máis, pero temos aínda mañán un encontro co grupo Rompente, de novo tamén con Antón Patiño. Aínda quedaban algunhas prazas, sabedes que temos os aforos moi limitados, pero sobre todo tamén afectou o feito de que o Concello de Santiago está, digamos, perimetrado, ¿no? Polo tanto, todo é un pouco máis difícil, pero vos esperamos mañá tamén, que sería realmente o último acto, o último evento deste proxecto tan extraordinario, Caosmos. Bueno, moitas grazas, Xavier, por poder estar aquí con nós, e de novo moitas grazas, Antón, por esta xenerosidade. Grazas a ti, Santi, e ao museo. Mira, acordeime agora do de Pedrallo. Chama ao Atlántico. Fíjate que podía ser un título do título. Chama ao Atlántico.
Goberno, os procesos e as formas, que é unha cita que podía ir de inicial no... Nada máis. José María Castroviejo, a Sinfonía Atlántica que di, Castroviejo que outro nome... Sei moito material.